Moitas grazas, Ana. Quero agradecer ás organizadoras que me convidasen a esta xornada onomástica. Como sei que non me vai dar tempo de ler todo o que tiña escrito, o que vou facer vai ser vou facer unha presentación ao principio sobre os distintos aspectos que mostran a relevancia, a importancia que a onomástica, os nomes propios teñen na poesía profana medieval, galego-portuguesa. Hai algúns traballos previos, hai bastantes traballos sobre a onomástica na poesía, na lírica medieval, que insisten na diversidade e na riqueza da onomástica que está presente nas cantigas. Entón, no traballo tentarei mostrar que esta relevancia, esta importancia non é casual, senón que os nomes teñen unha funcionalidade no texto poético, iso por un lado, e pois tamén, máis chegado ao meu campo de traballo habitual, tamén centrareime sobre todo na importancia, na relevancia que para a correcta edición de textos ten a onomástica, digamos, a clave onomástica, o recurso, os nomes propios. Veremos algúns casos en que, digamos, loci crítici, digamos, pasos concretos de textos que non estaban editados máis ou menos conxecturalmente, pois que encontran solución nun nome. Ben, e pois tamén tratei algunhas cuestións secundarias. Voume centrar na lírica profana, pero tratándose claro, que da funcionalidade da onomástica na poesía profana galego-portuguesa, digamos, puxen de limiar de frontispicio deste traballo unha cantiga número 70 das cantigas de Santa María de Afonso X, onde fai unha interpretatio do nome de María. Digamos, é unha mostra, un exemplo do refinamento, do requinte con que os trovadores, veremoslo despois, digamos, mostraban, unha das formas de mostrar o seu dominio da arte de trovar e o dominio da retórica, pois era na interpretación dos nomes. Neste caso, vese, marquei aquí con esta é unha interpretación do nome de Santa María. E no nome de Santa María 5 letras, non máis e a. Entón, cada letra é desglosada, é interpretada, é explicada. M mostra madre, maior, mansa, mellor, etc. O mesmo con A, abogada, aposta, R, etc. Entón, uns versos, digamos que as primeiras letras neste artificio retórico é o nome de María, a persoa, a muller, a quen o rei, por quen o rei compón ese magno proxecto editorial e a quen o dedica. Ben, entón, vou facer un percurso polos distintos aspectos que tratei, que despois poderán ver, pois comentarei os que me dei a tempo e os que non, pois poderán leros no texto escrito. Como dixen, acabo de dicir, a onomástica, ou a clave onomástica, é, digamos, que se manifesta como unha chave importante para resolver algúns pasos que ata agora, ia dicir, moi difíciles de editar. En realidad, unha vez a posteriori, resulta que non eran tan difíciles de editar. O que pasa é que non se aplicaba esta clave onomástica. Entón, aquí temos varios exemplos. Depois, nun segundo apartado, pois trato artificios poéticos e retóricos baseados na onomástica, en nomes, en nomes topónimos ou nomes propios, antropónimos. Tamén teño varios exemplos que, se non dá tempo, veremos algúns. Dentro da retórica, da poética, os artificios poéticos, un artificio poético moi utilizado polos trovadores, sobre todo nas cantigas de escarnio, pero non só, é a equivocatio, varias posibilidades, varios recursos do ámbito da equivocatio.
Tanto unha palabra que ten varios significados, que pode ter dous significados, como dúas ou máis palabras que nunha secuencia poden interpretarse de forma dilóxica, con dous sentidos diferentes. Entón, veremos algún exemplo disto. Vimos agora, no inicio, ese exercicio de interpretación do nome de María, de explicación. Digamos que unha das mostras ou dos argumentos que os trovadores utilizan para alardear do seu dominio da arte de trovar é precisamente a interpretación dos nomes, porque aí demostran o seu coñecemento do latín, do grego, etc. Entón, veremos algún exemplo, se nos dá tempo. Os alcumes, sobre todo nas cantigas de escarnio e maldicer, exclusivamente nas cantigas de escarnio e maldicer, encontrarse con frecuencia alcumes, os alcumes relativos aos protagonistas, digamos, as persoas que son mal escarnidas, non? Entón, veremos tamén algúns exemplos. Son basicamente transparentes, como poden verse estes que están en moitos deles, digamos, teñen un sentido figurado tamén de contido sexual, homosexual. Entón, como vedes, aquí son algúns transparentes. Ben, as cantigas, os nomes son importantes, pero nas cantigas tamén é importante, sobre todo nas cantigas de amor, é importante a anonimia. Ou seja, unha das bases, un dos principios do segredo amoroso na nosa escola, e noutra, na escola citana, por exemplo, é o segredo amoroso, entón a non identificación polo nome da señora amada. Pero, na nosa escola, como non todo é, ainda que hai unhas normas, un marco, digamos, canónico, un paradigma ao que hai que acollerse, un principio fundamental utilizado por os trovadores con moitísima frecuencia, mesmo nas cantigas de amor, pois é, digamos, a contravención desas normas tan rígidas, non? En maior ou menor grau. Entón, esa anonimia, o segredo amoroso, pois hai varias maneiras de rompelo. Hai incluso algunhas cantigas que están formuladas, algunhas a modo de enigma baseado en nomes, neste caso, neste exemplo concreto que veremos, non creo que nos rodea tempo, nomes de lugar. Entón, veremos a formulación despois, se nos dá tempo. Entón, hai algunha cantidad que está formulada como un enigma en que a chave é ou son varios topónimos. Teño que dicir, xa adiantar, por se non nos dá tempo de chegar aquí, que este enigma aínda hoxe en día está sen resolver. Na época non foi resolto por outros trovadores, foi un enigma dirixido a outros trovadores, e esta cantiga ten unha segunda cantiga na que o autor, que é un autor anónimo, que non coñecemos a autoría, o autor concreto que a compuxo, pois nunha segunda cantiga diríxese a súa señora e dille que, aínda que hai moitos trovadores, non hai ningún que saiba, digamos, descifrar o porqué di esta frase. Ale, alfanx e alse serigo, que son topónimos próximos a Santarém. Ben, tamén hai, probablemente, hai dous autores, dous críticos, Vicens Beltrán e Ángela Correia, que defenden para dúas series de textos, dous ciclos nas cantigas de escarnio. Hai un grupo, digamos, hai varios grupos de cantigas, son ciclos, neste caso, sería o ciclo de Don Fernán Díaz, defenden que o nome, este Don Fernando, neste caso, ou no caso de Ángela Correia, aquí non
non o puxo, é o nome do arcebispo, o nome, a persoa satirizada, neste caso é Xoán Viegas, de Portocarreiro, e non o denomina na cantiga con ese nome, senón, segundo ela, con outro do seu antecesor, que se chamaba Esteban, que era da familia dos Sousa, era de unha familia máis importante. Entón, tamén sería un caso, ou dous, digamos que os argumentos que dan son, non é o momento, porque levaríamos xa unha hora a explicar cada un destes casos. Con argumentos na documentación, na historia do momento, pois, chegan á conclusión e defenden con argumentos sólidos que, por trás do nome Fernán Díaz, no caso das cantigas comentadas por Vicente Beltrán, ou o nome Don Esteban, no caso das 8 cantigas, creo que son, dirixidas contra o arcebispo de Braga, Xoán Viegas, por detrás deste nome Don Esteban estaría unha sátira contra este arcebispo Xoán Viegas. Ben, entramos agora en aspectos máis ou menos secundarios, que tamén é importante, é relevante para nós. Por exemplo, o uso da onomástica, a aparición da onomástica nos paratextos, basicamente nas rúbricas explicativas. Sobre todo, cando falamos paratextos nos cancioneiros, pois basicamente son as rúbricas explicativas, que son fundamentais para entendermos moitas das cantigas de escarnio, para ter a chave concreta que nos permitiría ler, desvelar o contido, o sentido da sátira, da burla. Nalgúns casos, é evidente que sen esa rúbrica explicativa, pois non conseguiríamos entender o significado da sátira. Ben, tamén os nomes e a liñaxe, como nos acaba de comentar o profesor que me precedeu, Antón Palacio, son importantes. Entón, tamén é un motivo, o nome, por exemplo, a pretensión de pertencer a unha xinea superior, pois tamén é motivo tamén é utilizada nalgúna cantiga como motivo, causa da sátira, non orixe da sátira. Máis aspectos secundarios que tratei por escrito, que aquí non me vai dar tempo, non vou poder, é o da xeografía literaria. Entón, hai varios estudosos que, analizando os nomes, os apelidos cando sai, e tamén, no caso, por exemplo, dos xograres, os nomes dos santuarios, nas cantigas de santuario, aonde, digamos que aparecen cantados nas súas cantigas, ou o nome do santo, que pois permítelle localizar, por exemplo, a Resende de Oliveira, permítelle hipotetizar que existiu un cancioneiro material, unha compilación material de cabaleiros, unha das primeiras compilacións de cabaleiros, persoas da nobreza, todos de orixe galega. Todos non, a maior parte de orixe galega. Sería a primeira compilación. Nunha segunda fase, pois, a maior parte, digamos, hai un engadido a ese cabaleiro, a ese cancioneiro, na que os autores, digamos, pola documentación, baseada en gran parte na onomástica, sexa toponimia ou sexa os nomes das familias, pois son maioritariamente portugueses. Ou, no caso das cantigas de Romaría, hai digamos, a maior parte un 60 e algo por cento dos autores que compuxeron cantigas de Romaría son daqui da zona da área do suroeste de Galicia, da área suroccidental de Galicia, e hai quen incluso propón, hai varios críticos, Elsa González creo que foi a primeira que o
o propuxo, de que mesmo podería chegar a haber, ou puido chegar a haber, un cancioneiro, quero dicir que estes autores de cantigas de Romaría xa circularía un cancioneiro que recollese este tipo de composicións con esta temática de Romaría. Ben, tamén é importante, aínda que, claro, para nós, como non podía ser de outra maneira, a onomástica permite a atribución da autoría, a atribución autorial. Entón, hai un cancioneiro da axuda, por exemplo, é un cancioneiro anónimo, non inclúe os nomes dos autores, pero o cancioneiro da Biblioteca Nacional e o da Vaticana sí. Entón, grazas aos nomes, podemos saber quen son os autores das composicións. Pero tamén non sempre isto é posible mesmo, tendo nomes, nome, apelido, alcume ou xentilicio, pois hai algún caso, como no caso de Xoán Suárez Someso ou Pedro Amigo de Sevilla, en que incluso tendo eses tres datos, pois resulta que aparecen dous, hai documentación de dous, nos dous casos, de dúas persoas diferentes que poderían ser. Entón, digamos que non podemos chegar a concretar por agora o individuo concreto que está por detrás desas composicións. E outro aspecto que tratei, que aquí non incluín, pero sí que o tratei, está na versión escrita, é o que eu denominei diálogos literarios, que ten a ver co que comentou tamén antes o profesor Antón Palacio, porque nalgúnas cantigas rexístranse nomes de protagonistas de outras tradicións literarias, sobre todo artúricas, da materia de Bretaña. Aparece o Lanzarot, a Xenebra, a Insua da Lidice, o Marot, etc. Tamén aparece alusións á materia rolandiana, ao corno de Roldán, ao pollo de Roldán, e tamén hai un caso, penso, non creo que se hai máis, pois pasouseme a París, na materia clásica, o raptor de Helena. Ben, isto é o que tratei, que está todo por escrito en 20 e pico páxinas, que non podo ler aquí porque xa vou, non sei, xa me falta casi nada. Entón, a ver como fa. Deixame ver. Voume centrar no que era o título original do traballo, que era a onomástica e a edición de textos. Entón, teño varios exemplos aquí e vou ver os que... Vou nos comentar só por riba, porque, claro, tamén cada un destes, pois, leva... Algún destes xa foron tratados por min noutros lugares. Entón, trátase de cantigas que xa foron editadas por, digamos, hai unha tradición editorial xa de máis de 100 anos. Algúnas destas cantigas foron editadas por eminencias críticos da romanística, e hai autores que, por exemplo, Xoán Ares de Santiago, teñen edicións particulares, boas edicións, pero, aínda así, pois, digamos que as edicións poden ser melloradas. Isto é importante, sobre todo para a xente nova, que tome consciencia de que, cando nos compramos un libro de poesía medieval, ou cando na escola lemos un libro con textos medievais, teñen que ter en conta que eses textos medievais non son o texto de Xoán Aires de Santiago, por exemplo, neste caso. É o texto que editado por alguén que ten un intermediario. Iso é importante terlo en conta. Ben, entón, esta cantiga, non sei se se ve, se consigue ver, isto como se aumenta? Control máis aumenta. No, soltoume de página.
Non, era para aumentalo, para que se vise. Bueno, isto é a primeira estrofa desta cantiga. No verso 6, a cantiga é unha cantiga de amor un pouco peculiar, heterodoxa, día, porque perzo o dormir, aquela porque e ando moi namorado, vexo a daqui partir e fiqueu desemparado. A moi gran prazer se vai, e o que di o manuscrito ve é a que xenten súa múa vaia, tal cal está aquí. E o mesmo, unha lixeira diferenza, o manuscrito da Vaticana, a que xenten súa múa vaia. Ben, esta cantiga non foi editada por Lapa, como no seu canción, na súa edición das cantigas de escarnio, tampouco foi editada por Nunes nas cantigas de amor, porque era unha cantiga de amor particular. Entón, digamos que o primeiro que deu unha interpretación, neste caso, baseándose na literalidade do texto manuscrito, do que ofrecían do que enviaban as fontes manuscritas, foi Xosé Luis Rodríguez, que foi o editor deste trovador. E interpretou, parecía que tiña toda a lógica, entón, a muller, aquela por quen el perde o sono, de quen está moi enamorado, vexo a daqui partir, vaise daqui, eu fico desamparado, ela vaise moi gozosa, a que xenten, a moi gran placer se vai a, isto sería un pronome, aquela que xen, para iso, para un pronome de abrevialo, ten súa múa vaia, o sea, unha muller de alcurnia que ten, bueno, unha múa para facer este tipo de desprazamentos. Era a literalidade unha interpretación literal do verso. Foi editando, pasou a antoloxías, eu na miña antoloxía do 2003 tamén editei así, non se me diu por matinar máis. En López, Litera é unha páxina, un proxecto editorial da Universidade Nova de Lisboa, editan a que xente, e din que este que xente sería un topónimo. Na mesma cantiga, máis abaixo, aparece a forma crecente. Entón, din que sería unha forma, unha variante da forma crecente. Ben, para abreviar, porque senón liámonos, esta é un erro de copia do manuscrito moi frecuente, que un que se cambie por un CR, ou a variante do R con o P longo, entón este é un crecente, vaise a crecente na súa múa vaia. Entón, é difícil de explicar por que non se solucionou isto antes, porque esta forma palatalizada do topónimo aparece noutra cantiga deste mesmo autor, Pelo souto de Crecente, unha pastor vía andar. É raro, non? Pasamos a outra do mesmo autor, que tamén tivo, que tamén parece agora facilísima de editar, pero, claro, tamén tivo este Don Pero Núñez era, e aquí o Cancioneiro da Biblioteca Nacional lee un E con trazo de abreviatura, cornado, e o da Vaticana lee en tornado, todo xunto. Xosé Luis Rodríguez, na edición deste autor, editou, estamos falando do ano 87, creo que é, 86, Don Pero Núñez era entorbado. Entón, partiría da edición da Vaticana e o cambio de N por U con valor consonántico de V, pois é frecuentísimo, hai centros de casos, entón sería un erro banal, como tamén é este. Entón, Don Pero Núñez era entorbado e íase a Santiago a albergar. Entón, el interpretado como estaba trastornado, turbado. Ben, bastante posteriormente, nese proxecto da Litera, editan Era entornado,
Dan varias posibilidades. Don Pero Núñez era en tornado, en giro, en viaxen de negocios. Bueno, aquí habría que explicar. Outra posibilidade sería ler era en tornado, en con valor de daí, pero claro, non hai un antecedente, entón sería difícil de explicar, e pois ainda, digamos que derivan, era entornado, tal vez habría que relacionalo co beba entornado como co valor que ten actualmente de bébado e tal. Ben, isto, Don Pero Núñez estaba en Cornado. Cornado é un topónimo, hai varios topónimos con esta denominación, varios lugares con esta denominación. Era en Cornado, estaba ali, e íase a Santiago a albergar. Iba a pasar a noite a Santiago. E a continuación da cantiga, pois, explica claramente, este Don Pero Núñez, cando saiu da casa, pois tiña medo, viu a continuación é que ao sair viu un corvo, e este era moi temoroso destas cousas, entón temeu que este corvo vai me facer mal por algunha razón. Bueno, hai máis cantigas nas que este mesmo personaxe, Pero Núñez, pois, digamos, o motivo é a infidelidade, ou máis que a infidelidade, o temor á infidelidade da muller. Hai o corvo, ás veces podes identificar co cura, ou co credo, entón, pois, claro, nese encornado, pois está claramente era encornado, teña unha coroa, coronatus, estaba coroado cunha coroa de cornos. Entón, é un xogo evidente, aquí hai un equívoco, e probablemente o público da época, isto tamén non hai que ter en conta, só escoitar o nome Don Pero Núñez, antes de dicir era encornado, xa sabía que a temática desa cantiga era esa. Ben, vou saltar esta da Boudaña porque é moi difícil de explicar, aínda que vou na saltar. Poden lela aínda que non me dá a razón, pero é evidente que Boudaña está documentado como na Idade Media como un alcume dunha familia. Entón, pero bueno, ímolo saltar. Esta tamén, a famosa cantiga do Dayan de Cales. Ao Dayan de Cales eu achei libros que lle levaban de Aloguer, a edición de Lapa. Libros que lle levaban de Aloguer. Este da Beger, aquí había un R, en B está riscado, está cancelado, un R riscado está cancelado, non hai que ler. O editor de Afonso X, que Juan Paredes edita Da Vencer, que lle levarían da vencer, ou que lle levaban da vencer, para que os bendicise. En litera, sí que deducen que probablemente aquí hai un topónimo, pero o topónimo está claro, Beger, o actual Vejer de la Frontera. Non sei por qué, estando cancelado o R e estando noutro manuscrito, non estando copiado, pois editan Berger, cando é evidente que se trata de Vejer de la Frontera. Ben, este sería o topónimo está ademais localizado nas crónicas da época, e tamén noutra cantiga non teño que ir acabar. Ben, pois isto creo que queda claro. Vou ler unha máis que é bastante simpática e pois o resto, pois, sinto moito, non me dá tempo. Esta cantiga do famoso Pedíolo é esta cantiga de Esteban da Guarda, tamén desde Lapa, era a versión máis editou como Pedíolo, pois a todos aborrece este xogar aborrido de tal muller e marido
que a min razón parece de traxer por seu, aquí pon Pedrolo, un R redondo, e en B pon de traxer por seu pediolo o fillo doutro no colo. Entón, ele editou Pediolo baseándose no da Vaticana. Litera le, digamos, procuran axustarse ao texto manuscrito, len Pedrolo, pero entenden o termo no sentido que ten na Galiza entre os viticultores, o pedrolo, o insecto que come as viñas. Pero claro, o protagonista desta cantiga, aquí non se ve nesta estrofa, chámase Pedro da Arruda. Pedro da Arruda. Entón, pois a todos, esta é a miña opinión, e tamén foi como editamos no Universo de Cantigas, pois a todos aborrece este xogar aborrido de tal muller e marido que a min razón parece de traxer por seu pedrolo o fillo doutro no colo. Este de tal muller e marido, pois a muller, noutras estrofas, dice que ia a cada pousada por algo. O sea, andaba de pousada en pousada por algo. E que lle facía, que lle servía de grande axuda a este Pero da Arruda. Como Pero da Arruda foi da muller axudado? Foi axudado, probablemente non só económicamente, porque ele era un cornudo consentido, senón tamén, xa concluo aquí, porque o libraba do baldón social da infertilidade, de non ter, digamos, un herdeiro para o seu. Ben, o do resto, claro, cada caso destes está explicado no texto escrito máis ou menos pormenorizadamente, entón poden seguilo por aí. Entón, pois, remato. Xa, depois, queren alguna... Moitas grazas.